días, nenos e nenas. Nós somos os irmáns Grimm. Eu son Jacob. Eu, William. Hai 200 anos escribimos moitos contos para vos. O Hansel e Gretel, o gato con botas, Brancaneves. E os músicos de Bremen, que é o que os meus de quinto imos vos contar hoxe. Había unha vez un burro vello que durante moitos anos traballou para un muiñeiro carrasando sacos de fariña. Co tempo, o muiñeiro comezou a maltratalo. Canso, o burro decidiu marchar á cidade de Bremen coa idea de facerse músico. Polo camiño atoparon un can tirado no chan. Que che pasa, amigo can? Xa non sirvo para cazar. E meu amo non me dá comida. Ven conmigo á cidade, faremos os músicos. Moi contento, o can aceptou. Polo camiño atoparon un gato triste e perdido. Que che pasa, amigo gato? Vou vello e os meus dentes están gastados, xa non como rato, e a miña ama báteme co vasoira. Ven con nosa cidade e tocaremos todos na banda municipal. Moi contento, o gato aceptou. E os tres xuntos botaronse a andar. Ao pasar diante un galiñeiro, oíron os laios dun galo. Que che pasa, amigo galo? A miña ama quere facer unha sopa comigo, porque di que só non sirvo para cantar. Ven con nosa cidade de Bremen. Serás o noso cantante na banda municipal. Moi contento, o galo aceptou. Despois de andar todo o día, chegaron a un bosque. Decidiron pasar a noite debaixo dunha árbore. Entón o galo descubriu unha luz ao lonxe. Mirade! Cando se achegaron, viron unha casa. O burro mirou pola fiestra. Dentro estaban uns ladróns comendo e facendo moito barullo. Entón os animais puxeronse a facer moito ruido. Os ladróns, asustados, fuxiron pensando que eran unhas fantasmas. E co medo que colleron, non volveron máis. Entón, os 4 amigos quedaron a vivir ali para sempre. Esqueceronse da cidade. E colorín colorado, este conto está rematado. Obrigado.